Saúdos, dende a Ría de Vigo, damos vos a benvida a unha nova entrega de Soltando Estacha, o programa resumo da Liga Galega de Trañeiras, trofeo Xunta de Galicia. Estamos en Meira, no concello de Moaña, onde a Liga A celebrou a súa terceira xornada o sábado 24 de xuño. Terceira edición da bandeira Illa do San Mertolameu, cita na que exerceu de anfitrión o conxunto filial de San Mertolameu Fandicosta. Os de Meira, os tercos, sacaban brillo a súa embarcación antes de botarse a auga. Regata con formato habitual, os 12 equipos da Liga A, divididos en tres quendas, soltaban estacha na primeira serie: San Mertolameu Fandicosta B polo Carreiro 1, Cesante Roda Vigo polo 2, Puebla polo 3 e Mecos polo 4. A mellor clasificada na xeral destas 4 tripulacións, a de Mecos, impuxo o seu ritmo dende o inicio. Cesantes Roda Vigo estivo a súa par no primeiro longo, pero no segundo empezou a ceder terreo. Viraba a Mequiña, primeira no ecuador da regata. 2 segundos por detrás facía o Cesante Roda Vigo, terceira marchaba San Mertolameu Fandicosta B e cuarta Puebla. Os da Pobra perdían 7 segundos respecto a Meira. Moita calor entre os factores a ter en conta nun campo de regatas onde a potencia resulta fundamental. Mecos rachou por completo esta quenda no terceiro longo. A súa vantaxe sobre Cesante Roda Vigo íase os 8 segundos e a emoción centrábase no duelo pola terceira praza. Izaba as bollas de meta Mecos como clara gañadora da serie. 13 segundos despois remataba Cesante Roda Vigo na pugna polo terceiro posto. Puebla remontou os 9 segundos que chegou a ter de desvantaxe e bateu por centésimas aos locais, a San Mertolameu Fandicosta B. Bueno, saliu bastante ben os primeiros largos, o segundo e o terceiro. O terceiro desmontámonos un pouquiño, pero o cuarto fixemos o que podemos, foi unha regata moi dura e, bueno, acabou nos pillando Puebla, damos moita pena, sobre todo en casa, pero, bueno, intentaremos mellorar, que sabemos que temos moito marxen de mexora. Imaxes da segunda quenda, protagonizada polas trañeiras que ocupaban dende a quinta a oitava praza na xeral da Liga A. Polo Carreiro 1, a filial de Cabo da Cruz, polo 2 Rianxo, 3 Narón e 4 Castropol. Os asturianos e os de Boiro remataron igualados o longo inicial e no segundo parcial Castropol cumpriu co seu papel de favorita nesta serie intermedia. Ceabogaba en cabeza, 6 segundos por diante de Cabo da Cruz B. Rianxo viraba terceira, a 2 segundos dos de Boiro, e cuarta Narón, con peor tempo que Mecos e Cesante Roda Vigo, que remaran na primeira quenda. Os de Ferrolterra ian afrontar os 2 últimos longos como se tratase dunha contrarreloxo. Ao mando desta manga Castropol, onde deixou de incrementar a súa renda por segunda xornada consecutiva, os asturianos anotábanse a quenda intermedia. Atravesaban a meta co mellor tempo ata ese momento. Segunda posición para Cabo da Cruz B. Tamén mantivo posto Rianxo. Terceira a Virxe da Guadalupe. E cuarta Narón, mellorando o tempo de Cesante Roda Vigo, pero non o de Mecos. Quedaron a 6 segundos dos gañadores da primeira serie. As 4 primeiras da xeral entraban en liza na quenda de honra da bandeira Illa do San Mertolameu. Chapela Uofco polo Carreiro 1, a líder Tirán Pereira polo 2, Bueuximei polo 3 e Ares polo 4. Na primeira referencia, despois de remar en dirección á cidade de Vigo, alcanzaban igualadas as bollas exteriores Chapela Uofco e Bueuximei. 3 segundos antes que Ares e Tirán Pereira. Ninguén quería perderse este espectacular duelo a 4 e buscando o ecuador da regata metía directa Bueuximei. Os subcampións da pasada temporada viraban con 5 segundos de marxe sobre Tirán Pereira e Ares, que continuaban a par. Ambas adiantaran a Chapela Uofco. Os redondeláns pasaron de compartir a primeira posición a marchar cuartos. Nas 2 primeiras xornadas da Liga non se repetiu vencedor. Na primeira gañou Ares, na segunda Tirán Pereira e nesta terceira Bueuximei tiña na man estrear a súa conta de vitorias nesta temporada. A Maruxía comezou o último longo con 4 segundos de diferenza respecto a Ares e a Tirán Pereira e o final resultou agónico para Bueuximei, que vía como se lle botaba en riba Ares. Desenlace o sprint e resistiron os do Morrazo. Triunfo de Bueuximei por 1 segundo. Ares conseguía como premio recuperar o liderado
arrebatando yo a Tirán Pereira, que fixe terceira. Cuarta, tanto na quenda como na regata, Chapela Uofco. Panel dos tempos por quendas, na terceira bandeira Illa do San Bertolameu, unha cita que se apuntou Bueu Ximei. Segunda Ares, terceira Tirán Pereira, cuarta Chapela Uofco, quinta Castropol, sexta Cabo da Cruz B, séptima Rianxo, oitava Mecos, novena Narón, décima Cesante Roda Vigo, undécima Puebla e duodécima San Bertolameu Fandi Costa B. Camisola amarela como primeiros na xeral da Liga A do Trofeo Xunta de Galicia para Ares. E a bandeira Illa do San Bertolameu quedou na península do Morrazo, índose para Bueu. Vitoria tan festexada como necesaria. Pois unha alegría moi grande, a verdad que despois destas dúas últimas regatas que non nos saliron moi ben, ganar unha bandeira, pois dache un subidón que flipas. O noso objetivo, pois, estar o máis arriba posible, como todos os anos, e a ganar a Liga, e se podemos ascender, pois ascender, todo, optar a todo. Clasificación xeral despois de 3 xornadas. Ares lidera cun punto de vantaxe sobre Tirán Pereira e con 2 respecto a Bueu Ximei e Chapela Uofco. Por abaixo, Puebla desfallo empate con San Bertolameu Fandi Costa B. Isto foi todo dende Meira, dende Moaña. Primeira regata da Liga A este sábado, día 1 de xullo, no Grove e coa Televisión de Galicia en directo. Moitas grazas pola súa atención e ata a próxima.